O sector sempre se defendeu na rúa, iso temos que telo claro. Hoxe en día non habría sector naval se nos anos 80 o personal que estaba traballando aquí non hubese salido a defender o seu posto de traballo. Se daquelas hubieran quedado nas casas ou nas súas factorías esperando que outros resolveran o problema, hoxe realmente ningún de nós sería traballador deste sector. E iso é unha cousa que temos que interiorizar. Claro que temos que pedir o apoio da cidade a Diñía. Está claro, o sector naval é un sector dunha importancia vital para a comarca de Vigo. Eso creo que non hai que convencer a moita xente. O que está claro é que nós tamén temos que dar ese paso. Porque aquí, se non nos movemos nós, ninguén vai dar ese paso. A administración simplemente está esperando que o sector se calla por sí solo. E iso se estamos vendo. Está pasando o tempo continuamente. O único que se dedican é a facer promesas. Temos que lembrar que aquí se está desactivando a movilización precisamente por esa campaña, unha gran campaña de propaganda que está utilizando o Partido Popular. En maio do ano pasado, había 14 remolcadores para facer na Ría de Vigo. Casi un ano despois, non hai nada disso. En plena campaña electoral, salen os dous floteles. Unos meses despois, non está nada claro, ni tan siquiera, que contratos e que compromisos conllevan eses floteles. E, en todo caso, botando balóns fora, e, en algún caso concreto, incluso dicindo que se o mellor non se leva a cabo, é problema da factoría, en ese caso, que non consigo sabais. E eu me faría a pregunta, ou podríamos facernos todos aquí esa mesma pregunta. Un goberno que non ten, pois, ningún problema en dar centos de millóns de euros a unhos bancos, entidades privadas, por outra parte, e que son os culpables de meternos nesta situación, resulta que non é capaz de avalar nun momento dado unhos barcos que van a crear emprego. Iso non ten sentido ningún. O que está claro é que simplemente están esperando que o sector caia por sí solo. Caen as empresas auxiliares, todos sabemos que prácticamente é unha sombra do que era fai unhos anos, xa moitas empresas e con entidade, empresas importantes, xa están pechadas e o resto iremos pechando nos próximos meses. Iso que nos queda daqui aos próximos meses, porque non hai nin a curto nin a medio plazo saída neste momento. O que está claro que este ano 2013 prácticamente xa está perdido para este sector. Depende realmente de nós. Nós temos que empezar a dar ese paso, e ese paso pasa por iso. Esta asamblea ten que ser o pistoletazo de salida. Nós temos que falar con nosos compañeros e decirlle que o sector se defende na rúa. Temos que facer esa campaña de movilización, que tamén será seguida, claro está, con certos movimentos que teremos que ir facendo e que se anunciarán no seu momento, para ir mirando que se poda ir collendo o corpo. E según o corpo que se vaya collendo, iso que nos marcará o camiño a seguir.